Pois precisamente un dos tripulantes desa embarcación podería ser o ladrón que anda a buscar estes días a policía en Rianxo. Así o aseguran algúns veciños dese concello, aínda que non existe unha confirmación oficial. Os axentes distribuíron de xeito preventivo a imaxe do presunto asaltante. Trátase dun home duns 40 anos investigado por varios furtos na zona. Nos últimos días producíronse en Rianxo varios furtos en supermercados e outro tipo de establecementos. Nun deles, as cámaras de seguridade lograron captar a imaxe dunha persoa que actúa a cara descuberta e que realizou un pequeno furto no negocio. Trátase dun varón de 43 anos de idade e que conta con antecedentes por delitos similares. Sí, é unha persona conocida, nalgúns dos casos foi identificada mediante as cámaras de seguridade dos establecementos comerciales, noutros incluso, despois de serenos alertados, pudo ser interceptado fora xa do establecemento, unha vez que saleu do establecemento. Así que a Policía Local de Rianxo está a difundir nas súas redes sociais esta imaxe co rostro pixelado para previr os comerciantes en caso de que detecten a súa presenza. O que intentamos ca difusión desa fotografía, que, bueno, aínda que está pixelada, sí que pode aportar información aos comerciantes e además á veciñanza, porque esta persona, na maioría dos furtos, por non dicir en todos, levaba unha vestimenta casi igual que a que figura na fotografía que aportamos nas publicacións das redes sociais. Este home xa foi detido en varias ocasións por delitos leves de furto. Desde a Policía Local sospeitan que os produtos poderían estar destinados á súa venda, así que lanzan unha advertencia. Temos sospeitas de que incluso os produtos que estaba furtando que podía estar destinados a venderllos a outras persoas, polo que tamén alertamos a veciñanza de que se hai unha sospeita de que ese produto pode ser dun orixe ilícito, pois a persona que o comprara tamén estaría incurrindo nun presunto delito de receptación. A Policía Local está realizando actuacións preventivas e incrementando a presenza policial na rúa. A máis dase a circunstancia que algúns veciños sinalan este home como un dos tripulantes da embarcación que esta semana se afundiu en augas do Grove, aínda que a policía non confirma este extremo.